Armadores del cerco reclaman cambios na xestión do bocarte, denuncian que os barcos de máis tamaño queren facerse con toda a cota, algo que implicaría a desaparición da frota mediana e de menor tamaño. O 2025 está a ser un ano de novas normativas no cerco, sobre todo vencelladas á costeira do Bocarte no Cantábrico noroeste. Realizouse un novo reparto no que as embarcacións galegas que non forman parte de OPPs non quedaron moi contentas ca súa cota. Armadores e profesionais do mar reclaman cambios para coidar a especie, para non explotar os caladoiros e para que todos os barcos poidan capturar peixe. A culpa ten a administración, en primer lugar. A administración quedamos en que o peixe, isto que se fixo do reparto, era para este ano como un estudio. Non pode ser que un barco como este que acaba de atracar ora aquí ao lado, que é o meu, este barco que acaba de atracar, e resulta que levamos 40 anos traballando no País Vasco a anchoa e nos deixaron sin anchoa. Cando as anchoas viñeron para España gracias a barcos como o meu. Pérez sostén que con este cambio moitos cerqueiros foron prexudicados e a especie tamén, xa que un gran número de barcos só estaban enfocados en facer históricos. Aquí fixos unha barbaridade, é unha barbaridade. Isto que se está facendo aquí en Galicia non ten sentido, E agora mesmo resulta que as anchoas que lle quedaban ás cofradías, que quedou unha parte para as cofradías, para barcos como o meu, que nos deixaron sin nada, aínda que fixamos as alegacións, ainda non nos mandaron as alegacións desde Madrid, que iso é outra falta de respeto aos armadores. Pois resulta que lle van a dar do peixe das cofradías, que din estes que o consumiron todo, viñeron polo camiño, consumindo todo, botando o que lle saleu da jana, uns apuntando e outros non, e acabaron con todo deles. E afirma que agora queren este peixe reservado para as confrarías, en algúns casos están a dar. E uns ainda están facendo reunións, como fixeron aí en Ribeira, unha reunión, unha asociación de produtores, para levarlle unha proposta aos vascos que lle saquen casi todo o peixe ás cofradías que non son capaces de gastalo e que lle deixen só o 3%. O sea que queren estes armadores grandes, de barcos moito máis grandes que o meu ten 20 metros de eslora, pois o que queren é fundir a flota, arruinala, do medio para baixo arruinar a flota, querense quedar con todo. Pérez agarda que o presidente da Federación Nacional de Confrarías, Basilio Otero, e os patróns maiores vayan en contra de todo iso. Ora, deronlle moitísimo peixe, e danlle máis sempre o que máis pescou. Sempre o que máis pescou. Isto é unha forma de arruinar. Agora mesmo non tiñan eles botaron o peixe e non tiñan que botar nada. Tiñan que esperar o mes de outubro, como esperamos polo resto das sardiñas se non a botaron no Golfo de Cádiz, esperar e despois do que quede, pois podelo repartir si cadra, porque si cadra, os que non temos cuota individual, si cadra nos facía falta para botala hasta o mes de outubro. E si cadra ahora, se siguen pescando como pescan, son barcos moito máis grandes, aparellos moito máis grandes, van ao mar con temporales, van a pescar o recurso que é das cofradías. E pon o foco no Golfo de Cádiz, onde se viron obrigados a facer unha parada biolóxica que afecta máis de 120 rastreiros para que se regeneren as especies, algo que Pérez afirma que se debería de facer na zona 9A como mínimo entre 2 e 3 meses.